O Bloque Nacionalista Galego presenta o programa electoral co que concurrimos ás eleccións no Concello de Carballo. O lema que vai a englobar a nosa acción durante a campaña e pre-campaña é o lema de Contigo cambiamos Carballo, que reflexa, resume a transformación importante que tivo o noso Concello nos 8 anos con o goberno do Bloque Nacionalista Galego e decirlle á cidadanía que tamén para o futuro queremos continuar en este proceso de cambio e de transformación importante. Sin esa colaboración ciudadana, sin esa implicación de que Carballo somos todos, difícilmente o goberno municipal tería conseguido logros tan importantes como no presente mandato. Por lo tanto, este é un programa dirixido ao conxunto da cidadanía, que a vontade expresa de gobernar para todos, sabendo que é imposible a todos contentar, pero que ten esa vocación de que Carballo continúe ese importante crecemento e proceso de modernización da súa estrutura urbana e que manteña ao mesmo tempo o equilibrio entre o urbano e o rural. Desde o goberno municipal entendemos que se deron pasos importantes para facer de Carballo un bo lugar para vivir, pero é evidente que os próximos anos vanse a mover dentro dun novo contexto económico. A crise económica vai a seguir cobrando un protagonismo especial. Os concellos non somos alleos a estas dificultades económicas polo que atravesan todas as institucións e, por suposto, non podemos ser alleos ás dificultades coas que se enfrontan cada día máis persoas, cada día máis empresas, as que temos necesidade de achegar desde o ámbito municipal iniciativa e apoio para contribuir entre todos a superar a crisis. É moi probable, e aínda que nós somos os primeiros, unha vez máis, en dar un paso presentando o noso programa electoral, é que este contexto económico sexa o eixo vertebrador de outros programas. Por nós, desde o BNG, facemos un chamamento ao conxunto de forzas políticas para facer o que se podría denominar Acordo de Vilar de Francos ou Pacto de Vilar de Francos, para que todas as iniciativas dos distintos grupos políticos que vayan encamiñadas a reforzar o papel de Carballo como cabeceira de comarca, como xeradores de emprego, de riqueza, que vayan encamiñadas a fomentar o polígono industrial de Bertoa, a implantación de industrias no polígono industrial de Bertoa e a dinamización do Fórum Carballo, que sexa motivo de acordo entre o conxunto das forzas políticas. Nós queremos que este programa electoral e a campaña que vamos a iniciar sexa unha campaña de ideas e non de insultos, que sea unha campaña de propostas e non de provocacións, que sexa unha campaña de alternativas e non de accións que vayan en contra de propostas sempre encamiñadas a mellorar o Concello no que estamos. Como vedes, é un programa o suficientemente amplio para abarcar todos os ámbitos da vida municipal, ca experiencia de 8 anos de goberno. Por lo tanto, eu quixera facer fincapé en algúns das áreas onde tivemos a responsabilidade de goberno, pero insisto en que o programa para nós ten unha aposta decidida pola creación de emprego, vai a continuar, iremos continuando co impulso a feiras e mercados como dinamizadores económicos. En materia de turismo, Carballo como destino para o turismo, e todas as accións que se están a difundir e a promocionar. Creemos e queremos que Carballo ten que seguir sendo un concello vanguarda en novas tecnoloxías. En todos estes aspectos figuran as accións programáticas que se irán realizando ao longo dos 4 próximos anos.
necesariamente unha administración local ten que afondar en democracia, en transparencia e en participación. Eu creo que en ese aspecto temos dado pasos importantísimos para que os veciños e as veciñas de Carballo sintan o Concello como unha administración que ten que estar ao servicio de todos. Creemos e queremos que esa administración local estexa o máis preparada e que sexa eficaz para poñerse ao servicio da cidadanía. A seguridade ten que ser motivo, tal como foi todos estes anos, motivo de atención e preocupación permanente, con diversas medidas que fomos aplicando.